No noso cole, cada ano soñamos con cambiar o mundo. Un ano armas, converternos en esperanza. Mil grúas de papel fueron que desató para falar de paz. Mil árboles están a medrar para cuidar la tierra. Mira, Dios, chegaron a diferentes xeracións. E tamén tendimos pontes a través da arte. E este ano chegou ao cole un profe ao que tamén lle gustan moitos retos. Asumiu o reto de cruzar o Amazonas A ver a canoa, levanta a canoa. de que en Irak non todo o mundo é terrorista. Ou que en África non te vai a comer un león. Aquí chegas a unha aldea, claro, non é imposible pasar desa... Ou de chegar ao fin do mundo en bicicleta. Estuve fatal de noite da barriga. Xa non sirve para dormir aquí. De que en lugares como Paquistán existe unha comunidade LGBT moi activa. Había, bueno, representación da comunidade LGBT por todos os lados. Dende o Valle Inclán, unha bicicleta partirá cara a un lugar moi especial. Os campamentos saharauis. No Sáhara hai nenos e nenas que soñan como nós. Viven no deserto, baixo o sol, agardando poder volver á súa terra. Hoxe, 20 de novembro, Día da Infancia, comeza esta nova aventura. Pero, en que consiste o noso reto? Queremos coñecer e difundir a situación do pobo saharaui, especialmente a vida dos nenos e nenas que viven nos campamentos de refuxiados do deserto. O noso obxectivo é compartir soños, levarlles os nosos e recibir os seus. E un profe do cole irá na súa bicicleta para entregárllelos en persoa. E á súa volta traerános os soños deles para intentarmos cumplir algún.
Queremos que saiban que en Galicia hai nenas e nenos que se acordan deles, que as apoian e que cren nun mundo máis xusto. Porque os soños poden cambiar o mundo.